primeira vez na historia da Administración que se pone en marcha un programa destas características, que ven como consecuencia do estudio que no seu momento elaborou a área de bienestar da Administración en canto a posibles medidas que se pudieran poner en marcha, que tamén é o obxecto deste programa, pois, os estudios previos que se fixeron no Observatorio Económico Provincial, e que tamén é un programa innovador, alo menos en Galicia, este tipo de axudas por parte dun goberno provincial, dunha corporación provincial, dunha diputación, que ademais son perfectamente compatibles con outras que puxeran en marcha outras administracións territoriais. Sabemos que a Xunta de Galicia anunciou tamén que está a aplicar esa tarxeta vecina que é perfectamente compatible con a tarxeta Chegou. Decir que durante o ano 16, isto que acabamos de asinar, se pode solicitar, xa presentar solicitudes a partir de mañá en un programa plenamente operativo, seguro que froito da anticipación que se aprobaron os orzamentos desta institución para o ano 17, o cual fala da previsibilidade e, sobre todo, se gaña en agilidade na tramitación, porque contamos, evidentemente, con a banca. No primeiro ano de funcionamento do programa se aprobaron 1.404 solicitudes, prácticamente o 100% das presentadas, o 95,64%. O tempo medio de resolución de concesión das solicitudes foi de 11 días. E o tempo medio ata que os beneficiarios recibiron a tarxeta Chegou no seu domicilio foi de 34